Ola, hoxe imos viaxar ao corazón da natureza para responder a unha pregunta clave. Como fan os seres vivos para alimentarse? E para comezar, que tal unha pequena adiviña? A ver, pensade nisto. Que poden ter en común unha planta, un coello e un raposo? A primeira vista, non parece que moito, verdade? Pois teñen algo fundamental que os une. Pois aí está a clave. Todos, absolutamente todos, forman parte dunha relación alimentaria. No fondo, todo se reduce a quen come a quen. Estas conexións son o que chamamos relacións tróficas e son a base sobre a que funciona calquera ecosistema. Vale, para desenredar todo isto, o mellor é comenzar pelo principio de todo, polo primeiro nivel. Falemos dos produtores, a auténtica cimentación sobre a que se construye a vida. E que quere decir eso de produtor? Pois son eses seres vivos que teñen o que chamamos nutrición autótrofa. A palabra pode soar un pouco rara, pero só significa que son capaces de fabricar a súa propia comida, así de senxelo. Non necesitan sair a buscala, créalas eles mesmos. E como o fan? Pois con un superpoder da naturaleza que seguro que soa: a fotosíntese. É un proceso incrible porque collen a enerxía da luz do sol, a agua e os sales do chan e, zas, convírteno en alimento. Son como pequenas fábricas de enerxía que funcionan soas. E claro, ao falar de produtores, o primeiro que se nos ven á cabeza son as plantas, non si? Pero ollo, que hai máis. As algas que viven nos nosos mares e ríos e mesmo algúns tipos de bacterias tamén son produtoras fundamentais. E agora, atención, porque esta é a idea máis importante de todas, a que temos que gravar a lume. Os produtores son os únicos seres vivos capaces de fabricar alimento partindo de cero. Toda a enerxía que move un ecosistema comeza con eles. De acordo. Entón, se os produtores cociñan, por así decilo, quen se senta á mesa? Pois pasamos ao seguinte nivel, os consumidores. Os consumidores son todo o contrario. A súa nutrición é heterótrofa. Outra palabriña, pero a idea é fácil. Eles non poden fabricar o seu alimento, así que non lles queda outra que conseguilo comendo outros seres vivos. Aquí é onde entra a maioría dos animais que coñecemos. Claro que non todos os consumidores son iguais. Os primarios son os que comen directamente aos produtores, son os herbívoros, como o noso coello do principio. E logo temos os consumidores secundarios, que son os que se alimentan doutros consumidores. Aquí están os carnívoros, que só comen carne, e tamén os omnívoros, que comen un pouco de todo, plantas e outros animais. Xa temos quen produce a comida e quen a come. Pero, e que pasa cos restos? Cando as plantas e os animais morren, quen se encarga de todo iso? Aquí entra en xogo o derradeiro equipo, e un dos máis importantes, son os descompoñedores, os auténticos recicladores da naturaleza. O seu traballo é fundamental, de verdade. Aliméntanse de todos eses restos, de follas caídas, de animais mortos, e ao facelo van descompoñendo toda esa materia orgánica e, basicamente, limpando o entorno. Isto non é só limpar, é pechar un ciclo perfecto. Imaginádeo. Os restos descompóñense e durante ese proceso os descompoñedores liberan e devolven ao chan sustancias moi sinxelas, nutrientes esenciais. E quen os vai usar de novo? Exacto, as plantas, os produtores, que os absorben para volver a medrar. O círculo péchase. E quen forma parte deste equipo de limpeza? Pois sobre todo os fungos. Sí, os cogomelos que vemos por aí, e tamén un exército invisible pero superpoderoso de bacterias. Vale, xa temos as pezas do puzzle, produtores, consumidores e descompoñedores, pero como encaixan todas? Como debuxamos ese mapa de quen come a quen para entendelo ben? Pois a maneira máis sinxela de velo é o que chamamos unha cadea trófica. É como unha liña reta, volvendo ao noso exemplo do principio. A planta é comida polo coelo, que a súa vez é comido polo raposo. Un camiño directo que nos mostra como viaxa a enerxía. E agora, moitísima atención porque este é o outro punto clave para non perderse nunca con estes esquemas. A flecha. Cara onde apunta? Pois a flecha sempre apunta cara ao ser vivo que obtén o alimento. Non significa comea, senón dalle enerxía. Por iso a flecha vai do coello ao raposo. O raposo é quen se está alimentando. Unha cadea lineal. Parece todo moi ordenado, moi sinxelo. Pero, de verdade a natureza funciona dun xeito tan simple? Un raposo só come coellos? E un coello só come un tipo de planta? Pois claro que non.
A realidade é moitísimo máis enrevesada e fascinante. E por eso, para representala mellor, falamos de redes tróficas. Unha rede trófica é, imaxinade un montón de cadeas tróficas cruzándose unas coas outras, porque un animal pode comer varias cousas e, a súa vez, pode ser comido por distintos depredadores. É un mapa moito máis realista. Así que, se damos un paso atrás e miramos o panorama completo, a idea fundamental é esta: a enerxía non para de moverse, flúe. Nace nos produtores grazas ao sol, vai pasando dun consumidor a outro e, ao final, os nutrientes volven ao principio grazas aos descompoñedores. É este fluxo constante o que fai que todo o ecosistema funcione e se manteña en equilibrio. E para rematar, imos deixar unha última pregunta no aire, para darlle unhas voltas. Agora que vimos como todo está conectado, que pasaría co noso raposo se de repente desapareceran todas as plantas do seu ecosistema? Pensado ben, a resposta dinos moito sobre o fráxil e maravilloso que é o equilibrio da vida.